Vou facer unha presentación como ela se presentaría, que así sempre é máis bonito. Emilia Cajiao, coñecida na súa aldea como Miluca de Moreira. Vale, cal é a túa aldea? San Mamede de Vigo, no concello de Paderne, moi preto de Betanzos, na provincia da Coruña. Vale. Bueno, vos currículo precioso, entrañable. Nai de dous rapaces, que se pode decir mellor que eso, verdad? Non hai título que supere eso. Nai de dous rapaces, foi tamén peruqueira, oficio que lle permitiu, fixadevos, un oficio que permite tamén facer antropoloxía, non? E decatarse do placer que supón escoitar a xente falar, escoitar e recoller historias. Apaixonada das viaxes, da sabedoría popular e, por suposto, do entroido. E, además, é autora dun, non o di, pero sei, non é autora dun libro inédito que sairá este ano, que versa sobre a recuperación. Sí, ten cuidado que isto ten rodas, ten cuidado que podes caer ao foso tamén. Vale. Ten a trampa. Algún peligro máis? Non, xa está. E un libro sobre a recuperación do entroido de Samede. Entón, bueno, necesitas utilizar este trebello para algo? Sí. Ben, pues, mete aí o pendrive. E nada, deixo vos xa con ela, que ten moitas cousas que contarnos e ensinar. Veño a falarvos da recuperación do entroido de Samede e para min hai unha frase de García Márquez que define, para min é como mellor definir o traballo que fixen da recuperación deste entroido, non? Que decía García Márquez que a vida non é a que un viviu, sino a que un recorda e como a recorda para contala. E vos vais a dar cuenta de que isto é realmente así, porque de unha mesma festa todos tiñan unha visión totalmente diferente, non? Cada un tiña un recordo de unha maneira distinta. Empecé a recuperación deste entroido de unha maneira moi casual, pero de unhas casualidades como moi favorables, todo era moi favorable, non? Para que isto salise adiante. En ningún momento foi a miña pretensión recuperar este entroido, sino que comezou co traballo para o meu fillo de facer unha redacción para o cole. Tiñamos que preguntar a unha persoa maior da aldea e fomos á casa dun veciño e el me dixo, de que vos vou a falar eu? E digo, pois fálanos do entroido, Pedro, porque habíamos escoitado historias de un lado e de outro e entón empezaron a falar do entroido con unha emoción, con unha pasión, como desenterrando todo aquel tesouro que eles tiñan aínda latexando, non, por dentro. E nada, cal é a miña sorpresa que cando nos marchábamos de ali, pois Pedro díxome, que pena que non haxa quen escriba sobre isto, porque vamos a morrer os últimos que quedamos para contalo e pérdese no olvido para sempre. E entón, pois dixenlle, te escribir o encargo meu, pensando en facerlle a redacción ao neno. E non foi así. O sea, o día seguinte atópome con outro veciño, pregunto polo entroido e xa se abreu a caixa de Pandora, non? Entón, isto levoume a facer un traballo por unha pequena aldea, porque son 40 casas, tampouco. Pero fun casa por casa, donde todavía vivía a xente que podía contar algunha historia, e foi un traballo moi, moi apasionante. O sea, podo decir que o entroido de Samede nace de unha emoción moi grande, non? Desa emoción que todavía eles conservaban, a pesar de que moitas veces me decían que é imposible, isto nunca máis volve, xa non hai xente como aquela para recuperar este entroido, non? Entón, pois un bon día lles fixemos un chocolate, uns churros, os xuntamos a todos e empezan a aparecer elementos que eles todavía tiñan guardados, a pesar de que este entroido no ano 60 dous últimos coletazos, pero xa levaban algúns anos que xa non se facía. Bueno, pois apareceu esta corneta militar comprada, pois, supoñemos que ten máis de 100 anos, porque o señor que a ten 85 e comprou na seu pai sendo mozo, non? Temos unhas castañolas que están por aquí. Temos unhas pequenas castañolas que é a primeira vez que salen da casa. Son unhas castañolas de buxo
e foron de un tío abuelo de un señor. Este tío abuelo morreu no ano 1920 e lle quedaron en herencia o pai deste señor, que tamén ten os seus 80, e bueno, para min é unha reliquia, non é unha cousa chulísima. Bueno, pois contarvos deste entroido, que este entroido duraba 4 días, domingo, luns, martes e mércores. Os encargados de celebrar este entroido ou de organizalo eran os mozos que licenciaban aquel ano do servicio militar. Celebrábase xa antes da Guerra Civil e para durante a Guerra Civil. E esta foto en concreto que temos aquí, que son os máis guapos desde logo do entroido, son as máscaras do entroido de San Mede. Esta foto é do ano 1939. A maioría desta roupa alquilábase, pedíase prestada, bueno, e van ao son fotos de estudio, o sea, realmente estas fotos facíanse nun estudio e lles alquilaban ali pezas de roupa, non? Un mes antes do entroido, todos estes mozos que tiñan encargados de organizar o seu o entroido iban a roubar un pino para colgar o boneco, este caso Policarpio, un antigo prestamista que había en Betanzos, que pois foi un cabrón, vamos a decirlo así de claro, non hai menos, e abusou moito da xente das aldeas. Cando tiñan que ir a pagarlle nunca estaba na casa, co cual ele agenciouse moitísimas fincas e moitísimas cousas da xente das aldeas. Tal era así que cando tocaba a campana difunto en Betanzos, pois eles sorrindo decían: morreu o Policarpio, non? Porque estaban deseando que morrese. O día que iban a roubar o pino xuntábanse de noite e, por suposto, iban a aldeas colindantes, nunca roubaban na deles, eran como os gitanos, iban as de fora. E tiñan que ter un pino o máis grande posible, porque unha vez que remataba o entroido, este pino vendíase para sufragar os gastos do entroido. Eles recordan o de ir a roubar o pino como unha festa xa para eles, bebían, un ano tuveron que traer a un colgado do pino porque xa viña borrachísimo. Por supuesto, pois, estamos falando de camiños que eran corredoiras e estamos falando de traer un pino ao lombo que pesaba o seu, non? Contan unha anécdota de unha vez que roubaron o pino a un señor de unha aldea colindante, un señor bastante rico, que se dou conta que lle roubaran o pino e non lles mandou descolgar o boneco, pero cando rematou o entroido, o pino levou o dono, non lle lo deixou vender a eles, non? Despois tiñan o luns, o domingo, decían eles que o domingo era o día máis cativeiro. Salían desde a capela da nosa aldea e percorrían a aldea e xuntábanse. Era un día que só saían vixigueiros, lles chamaban na aldea, eran os vixigueiros porque levaban vexigas, e tamén lles chamaban os contrarios, era xente que iba vestida de pois do que atopaban pola casa e o que facían era rir a xente, non? Levaban, pois era moi recurrente o tema do xugo, facendo dous de vacas cos arados, pescando nunha poza, eses eran os temas así, unha tenda, eran os temas así máis recurrentes. E o luns era o día das máscaras, ou os bonitos, que pois vería sendo a foto esta que, bueno, esta que tedes aquí, donde levaban as mulleres mantón de Manila, os homes iban de pantalón blanco, todos facían a mili por Marina para poder ter o pantalón blanco, e cando non, pois claro, pedían prestado, porque na aldea, este ano veu unha señora de 83 anos, que fixo o seu traxe de bonita o ano pasado, non? E ela decía: eu fun de máscara moitos anos, pero nunca tiven un traxe, porque era impensable para nós ter o traxe, non? Senón que o traxe, pois, alquilábase, pedíase prestado, pero ninguén tiña o traxe. Solo tiñamos unha casa na aldea, a casa desta señora, de Aurora, era unha casa rica, e elas tiñan o traxe de 2 máscaras, pero era a única casa na aldea que tiña o traxe. Bailaban unha danza inédita da nosa aldea, a muñeira cruzada, unha danza que podía durar 2 horas. Bailábase se había 10 parellas, se había menos non se bailaba, porque decían eles que non lucía, e eles decían, non, que non era o ben que bailasen,
porque non sabían bailar, era xente campesiña, non iban a escolas folclóricas nin nada de nada, pero era a forza coa que salían a bailar. E é verdad, todavía temos unha persoa que baila esta danza con nós, e el baila totalmente diferente. Si temos unha asociación folclórica que nos axudou a recuperar e todos bailan moi ben, pero sigue faltando ese toque de esa forza coa que saes a bailar. O outro día estivo Luis Prego, que ten un canal de YouTube e pon un punto de baile cada día, e grabou a este home e el decía o mismo: bailamos moi ben, todos sabemos moi ben as poses, os brazos e tal, pero esa forza para salir aí e non é polo ben que el baile, sino que sale con unha forza que é algo especial, o sea, algo digno de velo en eles, non? Eu que estou vestida de blanco, non temos ningunha foto, pero no medio das máscaras bailaba unha parexa que se chamaban os Carolos. Non sabíamos, eles non sabían moi ben de onde salía, perdeuse moi rápido a figura do Carolo. Si se acordaba algunha xente xa de 90 e moitos anos, e pois, eu fun de Carolo, e como iba vestida? Pois con unha enagua blanca, unha camisa blanca e os collares de graos de millo, porque si hai que decir que as bonitas pedían os collares prestados en Betanzos, donde fose, era unha competencia tremenda por levar collares originales o millor posible e non ter que ir con isto. O ano pasado estivemos en Cobres e resulta que eles tamén teñen un traxe que van todas de blanco, e nos decían que originariamente o traxe era eso, un enagua e unha camisa, non había máis, hasta que empezan a aparecer as fitas de cores, o mantón de Manila, outros elementos. Entón, posiblemente na nosa aldea tamén o traxe originario pois sería unha saia de estopa como isto que levo eu aquí, camisa de estopa posiblemente tamén, e os colares de grans de millo. Cando empezan a aparecer para poder alquilar e poder ter os mantóns de Manila e todos estos traxes, este traxe queda para a xente máis pobre. Entón, esta xente levaban a cara tapada porque lles daba vergoña ir vestidos de carolos. E chamabanlles carolos, pois, bueno, todos sabedes o que é un carolo, non? Cando lle quitas o millo a espiga que queda aí pelado, pois eles iban así, pelados, non levaban sombreiro con plumas, nin con cintas, nin nada de nada, sino que iban así e coa cara tapada. Aparecían para bailar polo medio da aldea, para que non se soubese quenes eran, que sempre se sabía, porque a aldea era pequena e faltaba fulanito, faltaba menganita, pois estaba claro quenes eran, non? Dentro da danza era unha vergonza se as parellas eran pares, a alguén lle iba a tocar de bailar cos carolos. Entón era unha vergonza e era unha humillación que un bonito tivese que bailar con un carolo, non? Hoxe en día recuperamos a figura do carolo e con moito orgullo calquera que vai de carolo pois o luce con orgullo, pero entendo que naquela época pois era difícil ter que ir demostrando que eras o máis pobre da aldea, non? Tiñamos despois o martes, pois era igual que o resto dos días. Bueno, como podedes ver, levaba unha de plumas, que aquel sombreiro da señora que atravesa para outro lado, con plumas de pavo real e con plumas de avestuz. Levaban uns bonecos, este de aquí que parece que leva aquel Elvis Presley que había antes nos coches, non? Que iba meneándose, pois parece, e ela parece que leva barriguitas aquí posta tamén no sombreiro. E bueno, pois eso, destacaban pois esas plumas enormes e esas cintas colgando o máis largas posibles, anchas, que normalmente viñan de fora, de xente que tiñas pois en Cuba, Buenos Aires, pois eran os que lles mandaban todas esas cintas. O martes era igual que o domingo, volvían a salir por toda a aldea, pero non había baile, nin había nada especial. Decir que se me olvidou, estas máscaras, antes de cruzar a Muñeira, percorrían todas as casas da aldea e bailaban o punto das airas. Facían unha formación en fila e facían un punto en todas as casas que era o punto das airas. Para o remate de toda a aldea era cando bailaban a Muñeira cruzada. Non bailaban a Muñeira cruzada en todas as casas, porque senón, claro, 2 horas que lles duraba o baile sería eterno. Nas casas bailábase o punto das airas e o remate a Muñeira cruzada. Tamén decir que as mozas tiñan que convidar ao home a cear á súa casa. Normalmente
era parellas, eran mozas solteiras. Si estabas para casarte aquel ano e non bailabas coa túa parella ca que te ibas a casar, era impensable que foses a bailar. Nos contaban os homes que cando tiñan que ir a pedir a unha casa para que deixasen ir a filla a bailar con el, era de traca, porque o pai non cedía así a primeira de cambio, e entón era unha cousa longa, non era doado. E, bueno, pois eso, o martes pois facían o mesmo que o domingo, iban cos gaiteiros, salían por toda a aldea, pero os contrarios a facer bromas e a divertirse. Xa os bonitos, as máscaras, xa non saían máis. E despois tiñemos o mércores, que era o enterro do Entroido, e era un dos días máis importantes para eles, un día que viña moitísima xente de toda a contorna para ver actuar a unha serie de personaxes que aparecían para darlle o Policarpio estaba enfermo, tocado xa de morte, e aí aparecían unha serie de personaxes, os choróns, que eran dous homes, que eran os choróns, eran os pais do Policarpio, e decían eles que eran dous homes que eran cuñaos, dous homes altos, fuertes, pero que choraban, que o facían tan ben, que moita xente pensaba que choraban de verdad. O sea, e de feito un ano que eles non puideron ir e mandaron a uns sustitutos, pois claro que se cabrearon todos, porque eles decían, nin pa chorar valedes, non? Como, a ver, non é tan difícil. Pois sí que é difícil, non? Porque nós intentamos facer a obra de teatro e é complicado, é difícil. E aquí, bueno, pois eso, actuaban os choróns, actuaba o médico, viña o cura a facer confesión, e era un momento pois moi divertido, teñen un montón de anécdotas das burradas e das barbaridades que ali se decían. Viña un notario, repartíase o capital de toda a aldea rascaburrado dun lado para outro, e tiñan o ceo e o inferno. E o inferno tiña unha cova feita con loureiros e queimaban ali unha fumeira espantosa, e no inferno estaban os homes máis fortes da aldea, porque logo ao final cando Policarpio morría, pois tiñan que loitar pola alma do difunto, non? Lógicamente sempre iba para o inferno porque era onde estaban todos os fortachós, non? E entón pois xa o tiñan sentenciado sempre ao inferno. No ceo iban 4 ou 5 mulleres vestidas de anxeliños, todas de blanco, pero forza para ganarse a este home, pois non, xa non lle poñía moito interés tampouco. E bueno, este é así o resumen deste Entroido, non? Do que se facía en este Entroido. Nos fai 4 anos recuperamos o Entroido, recuperamos esta danza, e hai eles nos decían que cando no ano 60, cando eles ven que este Entroido toca a fin, intentaron os homes da aldea xuntarse para levar esta danza a Coruña, e por lo menos que non se perdese, que alguén a puidese gravar en un vídeo, que alguén quedase na memoria de alguén, para que non se perdese para sempre, non? Decir que nas aldeas colindantes cada aldea tiña a súa danza, non? Aquí bailabas a muñeira cruzada, na aldea que está a 3 kilómetros bailaban a danza dos sastres, e na aldea do outro lado bailaban unha danza mariñeira. Entón intentaron ir á Coruña para que non se perdese, pero non foron capaces de ir á Coruña, non? Para eles era algo complicado e algo moi difícil. Decíame unha señora, dixome, non fomos capaces nin de ir a Betanzos, que está a 6 kilómetros, non? Non fomos capaces nin de ir a Betanzos. Co cual, eles hoxendía síntense orgullosos de que, e de feito o di, non? Nunca pensei de morrer e volver a vivir este Entroido, pero sobre todo síntense orgullosos de que tanto a muñeira cruzada como o Entroido de San Mede pois dese un pouco a volta ao mundo, vamos a decir, non? Tanto a través das redes sociais como pois na participación das mascaradas e de eventos, pois eles síntense orgullosos. Hoxe pola mañá, cando fun a buscar as castañuelas, me decían nunha casa que bueno, outro día fomos ao lugar, e a verdade é que en un principio non estábamos dispostos a ir ao lugar porque nos parecía que non é unha promoción cultural, non?
Pero despois reuneuse a directiva da asociación e claro, decían, a ver, tampouco é o que nos guste a nós, non? Sino que pensando nos maiores, que todos ven ao lugar, pois se van a sentir felices de verse ali, non? Quer dizer, para nos aldea era un momento histórico, pero non me imaginei que tanto, e me decía a filla deste señor que nos deixou, decía, non te imaginas, viron a repetición e estaban de pé dicindo, van a sair os de San Mede, van a sair, o sea, como era como... E digo, bueno, pois xa mereceu a pena, non? Si eles teñen ese entusiasmo e esa alegría, pois para nós é o máis importante. Debería, pero bueno, non... Debería. Ah. E come cosa di incantamento, aire piccolo vento. E pousa, e non le tocche neanche la cosa. E pousa, e signa, e non le tocche neanche la consigna. E pousa, e non le tocche neanche la cosa. E pousa, e signa, e non le tocche neanche la consigna.
Bueno, pois non sei se tedes algunha curiosidade, algunha... Temos aí unhas pezas, non? Que? Tes aquí unhas pezas para... bueno, sí, é verdad. Vale, trouxe unhas pezas, unhas máscaras e tal, e despois facemos Sí. abrimos un turno de preguntas, porque creo que hai bastantes cousas interesantes polas similitudes extremas co entroido de cobres, as madamas, os galáns, as de branco. Bueno, decir que como os contrarios podían ir do que quixeran, cada un podía ir vestido do que... Bueno, eso, facer rir e cada un inventaba pois o que quería, non? E temos recollido, pois eso, sobre todo o do xugo e facendo que araban nas leiras e nas tabernas e en todo o que pillaban por diante. Temos anécdotas dunha señora que iba vendendo uns queixos pequeniños que fixera no cudo unha taza desas que había antes antiguas, non? Entón iba con unha queixería, pois con eses queixos pequeniños. Temos tamén, hai unha historia, hai unha anécdota moi a min resultoume curiosa, porque tiñamos un home na aldea que era totalmente contrario ás máscaras, a pesar de que tiña dúas irmáns que eran máscaras e que iban sempre super elegantes, además unhas mulleres moi guapas e tal, e el odiaba as máscaras e era contrario, e sempre argallando, porque tamén os contrarios, a misión deles era quitarlle a xente as máscaras ou bonitos, non? Entón este home teño a suerte de que, porque el vive en Madrid e o ano pasado estivo na aldea, non? Entón xa me entrevistei con el e a primeira pregunta era: Arturo, por que ese odio hacia as máscaras, non? Por que había de ser? Porque un ano seu irmán iba a ir de bonito, de máscara, e seu irmán estaba na mili e el tiña 14 anos e o irmán non lle dan libre para vir á casa e o meten ao pequeno a bailar, e el non quería, porque non lle gustaba bailar e non lle gustaba facer o ridículo, pero obligárono a ir, non? Entón, obligárono a ir, fixo fatal, ríronse un montón del, e entón, desde aquela, xurouse que se quería vengar das máscaras. De alguna maneira, chegar un día en que lles poidera quitar toda a xente e que quedasen sin nada. E consegueuno. Un ano consigue traer un acordeonista moi famoso que había na Coruña, Daniel Mayo, pagoulle 500 pesetas naquela época, estamos falando dos anos 40 e pico, 50, foi no buscar no seu cabalo a Betanzos, ao señor e o acordeón, el a pé, e monta un show con nenos moito máis, con nenos de 10, 12 anos, montan unha máscara, unhas máscaras pequenas, eles chamaban as máscaras pequenas, entón fan unha recreación das máscaras adultas, pero en nenos, con unha peza de Daniel Mayo, bailan en unha noite, aprenden a bailar unha peza que elles tocaba, aprenden a bailar os nenos, e que foi o que me sorprende, teñen un señor na aldea, un señor alto, un mozo, que leva un traxe como os xenerais do Ulla, porque compra un traxe do exército francés, compraba moita roupa nos mercadillos, no baratillo en Betanzos, roupa que quedaba despois da guerra, pois de diferentes bandos militares, non? Entón este home consigue do exército francés unhas polainas blancas, a súa americana azul marino, as botas de montar, el ten unha vesta grande, ele é un tiparrón de 1,90 m, e este home vai portando a bandeira nas máscaras pequenas, non? Entón, el tiña esta vesta, era unha vesta boa, pero tiña un defecto que cando estaba no medio de xente descoñecida daba patadas. Entón, este home vive nun alto na aldea, baixa desde a súa casa coa súa dona tamén vestida de máscara, e baixa portando esa bandeira, o sea, e foi un momento que todo o mundo recorda, o sea, todo o mundo que lle preguntas na aldea que estivo no Entroido recordan aquel home con aquel porte, vestido con aquel traxe, montado na súa vesta ao galope portando a bandeira, non? E cando chega ao medio da xente, lógicamente ten que salir disparado porque a besta era incontrolable. E bueno, a mí sorpréndeme un pouco, non? Que posiblemente este home jamais veo os xenerais do Ulla, nin nada que se lle parezca, e esa similitude, non? En ese traxe do exército francés. Como decía, pois, como os contrarios podían ir de o que quixeran, bueno, pois tiñamos unha anécdota de... Meu avó era un tipo así un pouco peculiar, creo que collen algo de genética del. Entón, un día iba para Astroid para pescar reos ilegalmente,
e levaba un paxo feito con bimbios, unha especie de cesto para ir ás troitas furtivamente, e cando está chegando ao río de noite se encontra de frente coa Guardia Civil. Entón, co cesto na man e solo, e a Guardia Civil de frente, non lle quedou outra que poñelo na cabeza e facerse pasar por tolo, non? Entón, un pouco, cando soubemos esta historia do abuelo Joaquín, entre outras moitas, pois teño un cuñado que facía cestos. Entón, bueno, pois Fernando, o meu home, lle dice: oye, por que non me faz unha especie de cesto, pero que me sirva pois como o abuelo Joaquín, pero xa en plan casco de cabeza de verdad, que o poida meter, non? Entonces, pois Genaro fabrica pois esta especie de cesto con esta cara para diante. Fernando, que está ali ao fondo, tuneouna, e a verdad porque foi un resultado fantástico, con un abrigo de piel largo hasta os pés e con unhas plumas tamén así postas nas mans e nos tobillos, pois quedou como moi pois como moi chuli. Algo máis? Nada máis, porque nada, está aí a roupa que se iba a vestir Fernando, pero que ao final As empanadas, os chourizos que tes aquí... Sí, eso para despois, eso é para o final. Bueno, eso, decir que esa máscara vai con este abrigo, que no verano, si sales a algún lado, pues vamos, bárbaro. Fernando, podes poñelo si queres, porque fai de modelo moi ben. Veña, Fernando. Veña, Fernando, a ver, que non te haxa que... No, xa está, non, que está así non se ve, así non nos luce, así non vendemos o entroido de ninguna maneira. No, bueno, con que nos poñas o abrigo e a máscara é suficiente. Posa a nasa esta na cabeza. Sí, exacto, con foxo, Esto para pasarelas Cibeles en Madrid, todos os modernos. Os elementos que están aí, pero bueno. É un pouco que foi a primeira máscara, pois tivo tanto éxito que non lle queremos dar ao retiro, non? Entonces, ahora mismo está... ten que ir a cada sitio onde vamos, pois ten que ir a máscara, pero hai que dar un tuneado porque está un pouco deteriorada xa de tanto uso, porque xa pasou por tantas más que... máis carácter. Claro, Sí. e Genaro, pois despois de facer esa, pois xa se emocionou facendo máscaras e, bueno, pois fixonos esta, e tamén a decorou pois con la de ovella e sempre con elementos que atopamos por ali na casa, non? Todo o que usamos son cosas que temos todo no fallado, o sea que Despois agora xa a trouxemos- xente teño un abrigo de trae pa aquí. Trouxemos, xa que estamos, bueno, é que viña un compañeiro que, non sei, como sempre se retrasa Non sei onde vai, e sí. non chega a tempo. Iba a vir coa nena vestida de bonitos, pero por lo menos que avisades un dos hombres que teñen aquí. Bueno, un exemplo dos... Ah, está ali. Bueno, ven aí a nena vestida. Justo, ¿no? Sí, claro. Pois este é un dos ombreiros que fixemos, como cada un fixo como lle parece, seguindo a línea habitual dos antiguos, con estas dos liñas e as cintas por detrás o máis anchas posibles e decoradas, e despois cada un fixo bueno, pues, a súa caracterización de plumas e flores, como hai un máis espectaculares. Sí, na aldea antiguamente tiña unha mestra que lles facía as flores con papel pinocho de cores e lógicamente, E agora temos claro. unha representación E agora estamos aquí auténtica. a unha máscara do entroido de San Mede. O modelo máis esperado, sí, claro, trae na Uxío, trae. Claro. Hola Iria, que guapa estás. Qué guapa. A máis guapa. Tanta xente mirando, así. Eu creo que, non sei. Como queiras, no, si, xa, xa. eu creo que xa. No. Sí, xa está. Bueno. Este ano, por primeira vez, ao Sí. conto de Iria,
pois conseguimos involucrar aos nenos, que para nós é importante que a seguinte generación pois que participe, que se sintan partícipes do espírito do Entroido, e un pouco desta maneira tamén contaxiar aos maiores para que vexan que os nenos pois tamén se ilusionan, e conseguimos facer unha mini muñeira cruzada con eles, e nenos tamén vestidos de vexigueiros e de contrarios. Perdona, que non me podía resistir, pero xa que se vai convertir nunha máscara mítica. No, que pasa que probada. sí que é verdad tamén que o tema dos vexigueiros e destas máscaras, pois estamos nesa línea ahora mismo porque é o que máis efecto visual ten, non? Vamos a calquer desfile, todos os fotógrafos queren facer fotos ás máscaras e tal. Pero sí que é verdad que non nos esquecemos de que a figura dos contrarios non era esta única exclusivamente, sino que había un montón de xente pois que lle daba a cabeza para facer pois unha representación satírica do que pasaba durante o ano ou burlarse de algún veciño, pero claro, sí que é verdad que se xa nos costa traballo conseguir xente para que participe, se sinta involucrada, pois é máis difícil incluso conseguir xente que valga para esas caracterizacións, non? E que dé vida a toda esa satirización. Entonces, bueno, pois isto é máis fácil, non? É unha cousa máis fácil vestirse, transformarse detrás dunha máscara. De feito, a raíz de que fomos ao lugar, os vexigueiros, houve un vexigueiro que pasou, que levaba un pau coas vexigas e arreoulle así, bueno, pasoulle así por encima a xente do público, non? E entón, pois, un señor maior díxome: quen iba de vexigueiro coas vexigas? E digo, pois, creo que iba Anxo. As vexigas non lle pegaban a nadie, nós nunca lle pegamos a ninguén, nós facíamos rir a xente, pero non lle pegábamos a ninguén. Nós non somos como non andamos pegándolle a nadie, nós facemos rir, pero non pegarlle a nadie. E vale, terémolo en conta. Terémolo en conta. Bueno, pues moi ben. Bueno, pues non sei se tedes algunha... Non te vayas todavía. Un aplauso ao Manolo.